E nos pareceunos tan bonitos e que esa señora tuvese medo de que os recortes chegaran tamén á poesía. Cando recortes a poesía xa chegaron hai séculos, porque nunca chegou ao final da página. Pero bueno, alegrámonos moito de ternos cruzado con esa señora tan guai. Ben, este espectáculo é unha homenaxe a todas as nosas fans e os nosos fans e o público que non é fan, que ven arrastrado aos recitais, xente que nos depara unha anécdota detrás de outra, pero tamén nin homenaxe a todos os xornalistas e xornalistas que nos cruzamos no noso duro oficio, que nos fan sempre as mesmas preguntas, como en que te inspiras, que son preguntas que valen para nós e para un fontanero, en que te inspiras, cuáles son tus referentes, que quer dicir, non teño ni idea de quen és, nin siquiera mirei na Wikipedia a túa entrada. E sobre todo queremos dedicarlo a un xornalista do Faro de Vigo que unha vez nos describiu facendo unha nota sobre nós na que dicía que éramos o mellor da poesía gallega actual, que el nunca se perdía en actuación nosa, que decía que aquilo era fantástico, que era a sublimación da poesía e que ao final nos chamaba o poeta rupturista ao lado. Éramos dous chamadas, pero un solo poeta verdadeiro. Ese gustounos moito. Tamén nos gustou moito, así, falando de fans, a saga Fans é a miña favorita. Hai unhas rapazas de Ourense que sempre que imos por Ourense inteiro, elas veñen tras nós a vernos e sempre pasan todo o recital berrando atractivas, talentosas, que o máis bonito que lle podedes berrar a un artista, porque ademais é superficial e profundo, sí, é feminista e machista ao mesmo tempo, aprecia o de fora e o de dentro, e eso a nos gustanos. É o piropo de Rodinger. Hai xente do público que está a punto de entrar nesta saga de historias de fans. Sí. O que pillou o chiste de Rodinger. Ainda non. Tamén eu quero dedicarlo a unha señora da Coruña que se chegou a nós ao final dun recital e miroume así con moita pena e díxome: que voz tienes, que desperdicio. Claro, como vivo da miña voz... En que situación me deixa eso? Claramente, mal. Tamén con todo o noso cariño a ese taxista da Coruña que unha vez montei eu nun taxi para ir un bolo ali no Campo da Leña a media hora da miña casa e o tipo mirou para atrás e dixo: tires Lucía, de anda ao lado. E dixo: hostia, eu sí. Conócenos, e dixo el: sí, joder, o dúo interdisciplinar que mestura poesía con outras artes escénicas e xo carallo podas estar. Así que temos fans en todos os gremios.